igual que a súa nai e que a súa avoa. Entón, ela leva 3 semanas traballando como vendedora da Once, ela está contentísima, encanta o chollo, o que pasa que ainda está algo tímida, Hai algo de reparo, Julia. Sí, gustalle cantar eso de cupón para el día, ¿no? Gustalle un pouquiño, porque estás aí no medio da Arzúa, tens que berrar un pouquiño para que che fagan caso. Non pasa nada. Non pasa nada porque o vendedor habitual a Lín Arzúa do cupón da Once é Manolo. Manolo está de baixa e Julia é a súa sustituta. Pero, mirade como é Manolo que os primeiros días decidiu estar con ela para axudarlle a berrar e vender o máximo posible. Julia di que é un auténtico ser de luz. Fomos a Arzúa a coñecelos e, sorpresa, tamén nos atopamos coa nai de Julia. Mirade. Julia, que? Levei algo? A ver, imos mirar se hai sorte. Ten €1. Un eurillo acabo de ganar, Julia. Bueno, pouquiño a pouco, non? Que levamos pouco tempo no posto. Exacto. Non fai nin 3 semaniñas que empecéi. Cando tamén empecéi o curso, dixéronme que ti estás como medio enchufada, tal, porque miña nai tamén está traballando na Once. A verdade é que ela guioume no día a día, no comezo e demais. Estou moi agradecida, a verdade. Eu, desde pequena, estuve con oculista, poñendo gafas e demais. Teña hipermetropía e astigmatismo no olliño dereito e dixéronme que con 20 e pico de anos tiña que operarme, pero fui mamá aos 22 aniños e cando eres nai deixas como todo dun lado e priorizas as túas fillas. Non fun facer as revisións, saliume como un bulto no ollo izquierdo, pechábaseme o ollo, entón digo, non vexo. Nada, confirmáronme que o ollo dereito había perdido completamente a visión. Mira, vesnos traer o almorzo porque tú sabes ben o que é estar aquí, non? Pois sí, sei non moi ben. E alégrome un montón que miña filla houvese empezado aquí. A xente ela presenta, ai Maica, canto tempo, tal, non sei que. Bueno, pois agora xa non estou eu, xa está aquí a miña filla. Ai, é túa filla? Sí. Os consello que din, non perdas a sonrisa, sempre é a educación. Aunque che veñan e che estén nunca toca, ti sempre a sonrisa. Manolo, tú estuveche neste posto cantos anos? Pois fago para setembro 10 anos. Cantos premiños deiche? Din un grande, un soldazo, e pois din 3 máis. Hai aí algún truco, eu xa sei que non o hai, pero eu que sei... Agora que o día non sabemos, No, senón ese día... Senón ese día compraba eu, vamos, Sí, o posto verdad, inteiro. Verdad. Manuel, el cuponero, el mejor del mundo entero, menos en premios para min. Ahora rexentado por Juli. Miña tocaya, ela... Tua tocalla que tú tamén te chamas Juli. Acaba de dar un pouco 6 euros de premio nun cupón. O sea, que bastante ben colleu ben o testigo. Xa... Ahora, como lle decíamos antes, que lle vai sumando ceros. Pero pola dereita, non pola esquerda. Miña nai deixou o listón bastante alto e Manolo pouco tal sempre din é que eles deronme, ti aínda non me das, tal, non sei que. Vou aos pouquiños, sabes? E ojalá, gustaríame moito ter a sorte de dar algún premio, pero bueno, o listón alto e demais como a eles, non sei se o terei, pero polo menos deixar esa huella pequeña no día a día, na xente, que che colla cariño e polo menos que ainda non sexan cartos que se acorden de un.